A marca Berberecho de Noia pasa a formar parte do selo Galicia Calidade. Con este distintivo, os bivalvos da ría acreditan a súa procedencia e a súa calidade. Fai máis de 5 anos que a marca Berberecho de Noia saíu ao mercado por primeira vez. Agora, ademais de estar asentada e contar con máis de 30 empresas adheridas, recibe o certificado de garantía Galicia Calidade. É un distintivo que permitirá diferenciar os berberechos capturados nas concesións da Confraría Noiesa e comercializados nas súas lonxas. É un honor recibir hoxe esta certificación da licencia de uso da marca Galicia Calidade. É un apoio á nosa xestión e á nosa posta en valor do produto. Galicia Calidade é unha referencia a nivel xa mundial que todo o mundo coñece, aprecia e recoñece en todos os mercados. E para nós é iso algo moi importante. A xerente de Galicia Calidade, Ana Méndez, afirmou estar orgullosa de que Noia e o seu berberecho formen parte do selo de garantía. Os bivalvos que teñan esta marca cumpren varias características. Son capturados na ría de Noia con artes de pesca artesanais e sostibles no seu momento óptimo de consumo. É un produto de excelentísima calidade. De feito, alargaron a campaña un pouquiño ata o mes de abril porque está en excelentes condicións. Bueno, unha lonxa que ten máis de 1.500 mariñeiros e máis de casi 100 traballadores, polo que temos que estar moi orgullosos de ter esta calidade en Galicia. Por suposto, para Galicia Calidade, pois é unha empresa con certificado de garantía. Isto, ademais de garantir a calidade dos produtos aos consumidores, é tamén un chamamento ás empresas que buscan a maior calidade nos seus produtos e queran adherirse á marca Berberecho de Noia. Saber que cando van comprar un berberecho ou unha almexa de Noia que están cun produto que está totalmente certificado, que é un produto excelente, que é unha garantía non só pos galegos, senón que o salir fora para a exportación, todo este berberecho é unha maravilla. O que notamos foi un interés por parte dos comercializadores, sean conserveiras ou depuradoras, en adherirse, porque claro, isto a nos é un apoio a nosa marca, ou asumir tamén a certificación, a licencia de uso de Galicia Calidade, pois para eles tamén é un atractivo o uso desa marca para poder comercializar en todo o mundo. Con Berberecho de Noia xa son máis de 150 as empresas galegas que contan na actualidade co selo de Galicia Calidade.